Rianxo acolleu a Liga Galega de Traiñeiras de veteranos e veteranas, con a participación de máis de 15 embarcacións de toda Galicia. As regatas destacaron polo seu alto nivel competitivo. O pasado 16 de maio, o Peirao de Rianxo foi a escena escolleita para levar a cabo unha nova cita da Liga Galega de Traiñeiras de veteranos e veteranas. O evento, que alcanzou a súa 11ª edición na categoría masculina e a 5ª na feminina, logrou rematar cun alto nivel deportivo. No feminino, o Club de Remo de Cabo de Cruz logrou o mellor tempo compensado de 7 minutos e 22 segundos, seguido do Club de Mera e o de Vila de Cangas. A competición feminina contou con 6 equipos, mostrando o crecemento desta categoría nos últimos anos. No masculino e mixto, o San Bertolomeu liderou a clasificación cun tempo de 13 minutos e 37 segundos, seguido do Club de Virxe da Guía e o de Vila de Cangas. Participaron alrededor de 11 clubs e as embarcacións enfrontáronse a unha intensa xornada que puxo a proba a resistencia e técnica dos remeiros veteranos. A Liga non remata aquí, xa que continuarán celebrándose xornadas remeiras nas vindeiras semanas.